Vamos a ver, a todos boas tardes. En nome da directiva, antes de nada, dar as gracias aos que quedaron da temporada pasada. Había xogadores que podían ir a outros equipos e decidir quedarse aquí. E para a directiva tamén é mérito que estes xogadores teñan en conta eso, que Unión Grove que confíen neste equipo, porque, bueno, fixemos un proxecto importante o ano pasado e saímos ben. Entonces parece que temos portas abertas. De feito, ofrecerse moitísimos xogadores a vir aquí. Pensamos que collemos bons xogadores para vir aquí. Ficháronse 7 ou 8 xogadores. Aquí falta Breixo, non pode vir hoxe por motivo de traballo. Falta Iago Nogueira, tampouco pode vir hoxe. E faltaba Martín e Elías. Despois todos que están aquí, xa pouco a pouco se os conocendo. Fichamos a Arturo, a Ramón, Toni, estaba aquí a prueba, Alexis, Javi, Artur, Javichu, vai estar Pedro tamén aquí a prueba, e Gabi, a ver se este ano explotamos. Moitas gracias a todos, e se vos digo, a directiva confía en este proxecto e estamos contentos con esta plantilla. Pensamos que vamos a facer cousas importantes esta liga e o que nos pedimos é eso, compromiso coa directiva, compromiso co club. E se algún xogador ten algo, que se diga a directiva libremente, ven por o club, e que as cousas se falen en persona a persona, que non haxa malestares. Queremos que o equipo sea unha piña como o ano pasado, nunca mellor dito que sea o nombre, Unión, que aí xa Unión, e pensamos que o éxito do ano pasado que foi a piña que había no equipo, a Unión que había. Pensamos que tiñamos unha piña tremenda, que o equipo conseguiu o éxito por ese motivo. Entonces este ano pedimos unha cousa similar. A idea da directiva é ir partido a partido e conseguir os máximos puntos, e a Liga se irá marcando o noso objetivo. Este club non renuncia a nada tampouco. A clave é, en principio, non baixar. Non queremos que nos pase temporadas anteriores, sendo un equipo baixador seguido. Queremos intentar cambiar a dinámica, ser que sea ascensor en vez de baixador. E para iso, un pouco máis que dicimos que eso. Suerte para todos e, ante todo, a la Unión. Veña, amigos. Ahora, Ricardo, que diga aí 4 palabras. Boas tardes a todos, gracias por estar aquí aos directivos e, bueno, a xente que quixo vir para aquí este ano, a que quedou. Nada, vamos a empezar a entrenar hoxe, agora faceremos poquinha cousa, pero sobre todo falarvos unha cousiña. Puntualidade na hora des entrenamientos, para empezar a entrenar a súa hora e marchar. Hai moita xente de aquí e xente de fora, e ser puntuales. Habrá fins de semana que xovemos 2 partidos, habrá semanas que xovemos en 3 semanas. Para empezar xa xogamos jueves, vamos a facer un partido na isla contra o Céltiga, e despois vamos a entrenar 3 días á semana, vale? O horario de entrenamiento, poñeremoslo nós, estaremos, agora falamos e poñémoslo nós. Nada, o presidente o dixo, eu o dixen o primeiro día que cheguei aquí, confiaron en nós o ano pasado, nós confiamos neles. Bueno, agradecerlle o esfuerzo que fixeron ano pasado por ter a todo o mundo contento. Uns xogaron máis, outros menos. Este ano hai outro objetivo, que é unha categoría máis arriba. Para min, sigo pensando o mismo que pensín desde o primeiro día que lle dixen que quedaba aquí, que o objetivo é aguantar a categoría. Despois, se a xente quere ou salen as cousas ou se mete dentro, como sabedes, estaremos máis para arriba ou estaremos máis para baixo. Só vos pido unha cousa, o que teñades que dicir, dicilo sempre á cara, vale? Non quero grupos. O ano pasado diño un toque de atención á xente, non quero grupos, quero un grupo solo. Non de Pontevedra xuntos, os de Villarcía, os do Grove ou quen sea, os da isla, non. Quero un grupo solo. Un grupo significa, se a aquel lle doi algo, teño que axudar e que teño que chegar eu á súa posición para facer o traballo del, ou se un non pode vir, pois que teña que vir o outro chamando o mismo día do partido, vale? Non vou dicir máis nada, só vos deseo suerte a todos, espero que salan ben as cousas, acabar todos aquí o ano, se pode ser entre os 3 primeiros, se pode ser entre os 8 primeiros, entre os 8 primeiros. Espero que este ano que sea igual o ano pasado, mellor. Nada máis. Suerte a todos.